Moi bons días a todos e a todas. Benvidos a este acto oficial de apertura do curso académico universitario 2024-2025. Este ano comeza coa lección inaugural impartida polo profesor doutor don Rafael María García Rodríguez, catedrático da Universidade na área de Organización de Empresas e farao cun discurso titulado "Desafíos e oportunidades para a dirección no século XXI". Por favor, prégolle que tome a palabra. Bo día. Señor Conselleiro de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional, señor Reitor Magnífico da Universidade da Coruña, señor Reitor Magnífico da Universidade de Santiago de Compostela, señor Reitor Magnífico da Universidade de Vigo, señor Presidente do Consello Social da Universidade da Coruña, señor Presidente do Consello Social da Universidade de Vigo, señora Secretaria do Consello Social da Universidade de Santiago de Compostela, outras autoridades académicas, membros da comunidade universitaria, autoridades, señoras y señores. En primer lugar, quiero mostrar mi profundo agradecimiento al señor rector y al equipo de gobierno por brindarme la oportunidad de pronunciar ante todos ustedes la lección inaugural de apertura del presente curso académico. Esta lección inaugural quiero compartir con todos ustedes algunas reflexiones que permitan aclarar el sentido de la dirección de organizaciones bajo la perspectiva de los desafíos que el siglo XXI nos plantea. El siglo XXI se caracteriza por varios rasgos que voy a concretar en dos: cambio rápido y una gran complejidad. La pregunta fundamental, Un principio máximo de organización dice que si algo puede fallar, fallará. Formaba parte de la lección esto, ¿eh? No se crean ustedes. Ahora sí, perdón. La pregunta fundamental para contestar es conceptualmente muy sencilla. ¿Cuáles son las variables fundamentales capaces de explicar los resultados de una organización? Casi nada. Tradicionalmente, el marco histórico de análisis recoge las influencias entre la estructura de mercado, el comportamiento de la empresa y los resultados obtenidos que aparecen reflejados en la transparencia. La dirección determina el comportamiento de las organizaciones estableciendo los objetivos de la organización, estrategia y poniendo los medios necesarios para alcanzarlo, organización. Las relaciones entre estrategia y organización serán los hilos conductores de esta lección. Con objeto de partir de un diagnóstico inicial, esbozaremos una parodia de lo que considero que en general son algunos de los principales fallos, tanto desde el punto de vista estratégico como organizativo. Cuando el análisis estratégico se aplica en teorías intuitivas y populares, instrumentadas en métodos descuidados, carentes en muchos casos de medidas precisas de las variables utilizadas, DAFO, cadena de valor, 5 fuerzas competitivas, Canvas, etc., las conclusiones son muy cuestionables. Entonces estamos ante un análisis científicamente pobre. Sin embargo, es cierto que muchos de los instrumentos mencionados gozan de una ciega aceptación fundamentalmente en el mundo académico. Son como el nuevo traje del emperador. Quiero decir que en muchos casos el emperador en realidad va desnudo. En definitiva, es como un ritual tribal primitivo. Hay mucho baile, agitación de plumas y redoble de tambores. Nadie está seguro de por qué lo hacemos, pero hay una esperanza casi mística de que algo bueno saldrá de ello. Igualmente, desde el punto de vista de las estructuras organizativas, se constata también con carácter general una proliferación de los llamados silos organizativos o unidades organizativas actuando como auténticos compartimentos estanco, dificultando tanto su coordinación como generando efectos secundarios que conducen a la aparición de la resistencia a las políticas omnipresente en todo sistema complejo. La escasez de recursos Y la creciente competitividad, unida al nuevo traje invisible del emperador y la existencia de silos organizativos, acaban generando la puesta en marcha de una gestión de crisis que pretende someter a una estricta dieta de adelgazamiento a las organizaciones y que genera consecuencias tan indeseables como la peligrosa erosión de objetivos, que deriva de la ruptura de la necesaria conexión entre las medidas correctivas y el valor de los indicadores, además de la frecuente ausencia de indicadores exógenos de referencia fiables y relevantes. Es decir, acabamos más preocupados por desarrollar sofisticadas básculas para pesarnos que por la dieta misma. Y en el peor de los casos, la misma báscula es víctima de nuestras manipulaciones. Esta viñeta solo pretende reflejar este resultado de forma gráfica, cuando aplicamos soluciones que son contraproducentes. Debemos, pues, vestir adecuadamente al emperador, romper las barreras entre los hilos organizativos e inspeccionar las dietas de adelgazamiento de nuestras organizaciones. Es un lugar común la identificación de la dirección de una organización con la figura de un director de orquesta. Esta metáfora nos sugiere que la dirección actúa desde un pedestal y, al agitar la batuta, los diferentes instrumentos, contabilidad, finanzas, producción, marketing, dirección de personal, innovación y el resto de las políticas se combinan para que todo suene armoniosamente. Pero la dirección se identifica más con la dirección de orquestas durante los ensayos, que es cuando todo suele ir mal, más que durante el concierto. Me interesa destacar el papel fundamental del ensayo por su relación directa con la simulación. Sin embargo, si consideramos a la dirección como la responsable tanto de la estrategia como de la organización, no debemos olvidarnos de una cuestión práctica fundamental. ¿Cuál de ellas va primero? Apliquemos el famoso dilema del huevo y la gallina para dar respuesta a esta cuestión. En la práctica, la relación entre organización y estrategia debe de ser cíclica y recíproca. La estructura organizativa inicial condiciona la viabilidad de las diferentes estrategias que incluirán o deberían de incluir las mutaciones necesarias para que la estrategia procure los ajustes necesarios en la organización. Por ello, se trata de un proceso dinámico, iterativo, donde la organización y la estrategia se deben de desarrollar conjuntamente y ajustarse mutuamente en el tiempo. Es decir, el dilema es falaz bajo una perspectiva dinámica. Lo frecuente, sin embargo, es que la organización permanezca inalterable, tratando de aplicar nuevas estrategias que carecen de los medios necesarios para cambiar la organización. Pero detallemos más la pregunta fundamental de antes, pero en un contexto dinámico. Se trata de contestar a tres cuestiones centrales. ¿Por qué los resultados siguen el patrón que están siguiendo hasta este momento? ¿A dónde evolucionarán estos resultados si seguimos con la dirección actual? ¿Y cómo debemos de modificar esa dirección para conseguir unos resultados deseados? ¿Cuál es el conjunto, en definitiva, de políticas que la organización aplicará para sustentar la estrategia planteada? Es evidente que el comportamiento en un momento dado de tiempo es insuficiente, por lo tanto se necesita una perspectiva dinámica. Para ello debemos de detallar dos cuestiones. Primero, la complejidad de los problemas de dirección, del proceso de toma de decisiones y la racionalidad de las organizaciones, la naturaleza dinámica de los recursos, capacidades y competencias y la forma de abordar los factores exógenos por parte de la dirección. En definitiva, ante un escenario dado, se trata de combinar la complejidad que presenta el problema con la racionalidad de las decisiones adoptadas. Se trata de alcanzar un compromiso entre esa racionalidad y la complejidad del problema. El éxito que dependerá de la capacidad que tengamos, primero para reducir la complejidad del problema, es decir, para reflejarlo de la forma más sencilla sin cambiar la naturaleza de esto, es decir, modelarlo, y al propio tiempo de la capacidad de modificar la organización para incrementar su racionalidad de forma que se ajuste a la complejidad del problema. La conclusión será que el análisis sistémico instrumentalizado Con el uso de modelos de simulación será la herramienta capaz de equilibrar la balanza. Reflexionemos brevemente sobre la complejidad y sobre los límites de la racionalidad. Partamos de las siguientes premisas. La dirección de una organización establece la forma en la que se delimitan los objetivos y, sobre todo, los medios con los que hay que alcanzarlos. La evolución de los recursos, capacidades y competencias determina el comportamiento estratégico de la misma y las políticas aplicadas determinan la evolución de recursos, capacidades y competencias de la propia organización. Estas premisas llevan a un corolario fundamental. Cualquier acción directiva de la organización solo será posible si se dispone de la combinación de recursos, combinaciones y competencias apropiadas y en el momento oportuno, ante un entorno determinado. En definitiva, los reyes magos no existen, pero estaría bien que los padres que los sustituyen sean generosos. La pantalla pretende reflejar esquemáticamente las premisas expuestas, la relación entre políticas, recursos, etc. La tarea a seguir ahora es clara: el desarrollo de modelos de simulación que sean una representación del problema capaz de facilitar el análisis de su complejidad, el diseño y simulación de políticas que incorporen la racionalidad necesaria para enfrentarse a la complejidad de los problemas abordados ante un conjunto de escenarios relevantes. Recuerden el papel de los ensayos de la orquesta. Analicemos el concepto de complejidad y los tipos de racionalidad para justificar el papel central que atribuimos a la simulación. La complejidad dinámica, nos vamos a ceñir básicamente en ella, el del problema existe cuando las variables esenciales son interdependientes entre sí. Recuerden los compartimentos estanco. El rasgo determinante de la complejidad dinámica es la interdependencia entre las variables, más que el número de variables, aun siendo este importante. La estructura de un sistema queda caracterizada por las interdependencias existentes entre sus componentes y esa misma estructura es la que determina el comportamiento dinámico y por ello hemos de considerar tanto la naturaleza de esas interdependencias entre las variables como el comportamiento dinámico que generan. Las interdependencias las reflejaremos siempre como relaciones causa-efecto entre las distintas variables mediante el uso de diagramas causales, un ejemplo de los cuales lo tienen ahí. Muy frecuentemente, analizando las relaciones, en esas relaciones causa-efecto existen no linealidades, que es lo más antiintuitivo que existe. En segundo lugar, bucles de realimentación, concepto este fundamental en nuestro análisis. Existen retardos significativos entre la causa y el efecto y requieren un análisis global del problema y el uso de diferentes escalas temporales para realizarlo. Las cuatro características de las interdependencias antes señaladas constituyen la estructura de los sistemas complejos. Como esa estructura determina su comportamiento, este suele ser básicamente indeseable y contraintuitivo. Siempre ocurre lo que no deseamos. Es estable, pero puede sufrir cambios bruscos y, por lo tanto, altamente impredecibles. Está sujeto a puntos de apalancamiento de alta sensibilidad, puntos vitales, y otros de baja sensibilidad, puntos inertes. Una consecuencia práctica fundamental es la importancia de realizar análisis de sensibilidad del sistema para disociar los vitales de los inertes. Además, con frecuencia las organizaciones dedican ingentes cantidades de recursos para actuar sobre los puntos inertes, olvidando los puntos vitales con los que se podría actuar de forma mucho más eficiente y, por lo tanto, con una menor cantidad de recursos. Los límites a la racionalidad y la fuerte interdependencia entre los componentes del sistema provocan que numerosos efectos secundarios no sean adecuadamente valorados y cuyo resultado resulta contraintuitivo. Cuando se intenta resolver alguna situación insatisfactoria en un componente del sistema social complejo como lo es la organización, lo más frecuente es que la solución aplicada termine provocando efectos secundarios no previstos. Es la denominada resistencia a las políticas, tal como pretende ilustrar el siguiente diagrama. Una consecuencia fundamental del diagrama anterior es la necesidad de adoptar un enfoque global, es decir, romper los silos, el análisis para comprender la reacción del resto de partes del sistema. La existencia de silos en la organización antes mencionada dificulta extraordinariamente la posibilidad de adoptar enfoques globales. En muchos casos, las propias organizaciones son en realidad las causantes de los problemas que pretenden resolver. De hecho, se puede desarrollar un círculo vicioso en el que las políticas diseñadas para la solución de los problemas acaban empeorándolos y estos a su vez intensifican la propia aplicación de las políticas, agravando aún más los problemas. La figura de la pantalla resume los dos puntos anteriores. Por brevedad, analizando la racionalidad, recuerden, racionalidad y complejidad, únicamente vamos a analizar la racionalidad procesal, acuñada, por cierto, por uno de los precursores de la inteligencia artificial y Premio Nobel de Economía, Herbert Simon. Un comportamiento es procesalmente racional cuando es el resultado de una deliberación o proceso apropiado. Su racionalidad depende del proceso que lo generó. Los procesos son siempre llevados a cabo por organizaciones y, por lo tanto, y esto es muy importante, la racionalidad pasa a ser un atributo de la organización, cuyo diseño es responsabilidad de la dirección. Todos nos consideramos racionales y muchas veces creemos que estamos en una situación o una organización absolutamente irracional. Por eso mismo, la racionalidad es un atributo de la organización. La necesidad de la racionalidad procesal radica en la existencia de límites a la racionalidad y, al propio tiempo, la racionalidad procesal obliga a que el proceso incluya los mecanismos adecuados para la reducción de dichos límites, es decir, que incorpore mecanismos de aprendizaje. La figura refleja las cuatro limitaciones relevantes de la racionalidad. En primer lugar, una limitación espacial. Nos centramos más en las partes que en el todo, cada mochuelo en su silo organizativo. Limitación temporal. Los decisores se centran en el corto plazo, presente, olvidando el medio y largo plazo. Es decir, lo urgente nos impide hacer lo fundamental. Limitación relacional. Los decisores se limitan al análisis de los elementos que interactúan, olvidando las relaciones existentes entre ellos. Y limitación de procesos. El elemento esencial de la racionalidad procesal es el proceso de toma de decisiones políticas. Los decisores se centran más en las tareas a llevar a cabo que en los procesos necesarios para hacerlas. Es decir, qué hay que hacer, no cómo hacerlo. El aprendizaje es la pieza fundamental de la racionalidad procesal. El desarrollo de modelos de simulación contribuirá a configurar los modelos mentales de los decisores, que serán una pieza fundamental de dichos procesos de aprendizaje. La simulación permite el aprendizaje virtual por prueba y error en un tiempo muy reducido, que evita la imposibilidad del aprendizaje por prueba y error en tiempo real cuando se trata de problemas directivos. Distingamos ahora entre una decisión y una política. Una política establece el proceso de toma de decisiones, el cómo hacerlo, mientras que la decisión es el resultado de aplicar dicha política. Es muy común tener decisiones sin una política detrás. Evidentemente, eso es una autopista hacia el fracaso. Las políticas organizativas incorporan la racionalidad procesal de cada tipo de decisiones, que irá modificándose mediante un proceso de aprendizaje en función del funcionamiento de dicha política. Es evidente que cualquier estrategia existe o exige para su implantación práctica la formulación concreta de políticas funcionales e, inversamente, cualquier política funcional desarrollada ha de responder a las directrices de una estrategia. Identifiquen las políticas funcionales con cada uno de los hilos organizativos. Sin la existencia de límites a la racionalidad, podríamos afirmar que cualquier estrategia es un conjunto coherente de políticas funcionales, de tal forma que la estrategia queda operativamente formulada mediante la especificación de las políticas funcionales que la componen. De forma simétrica, cualquier política funcional no puede ser considerada de forma aislada, sino que ha de ser considerada como una interacción de diferentes políticas. Es importante destacar que la evolución de los recursos y capacidades, variables nivel, solo depende en cada momento de los flujos correspondientes, que a su vez son el resultado de las políticas aplicadas. Es frecuente al tratar de explicar los resultados de una organización medido por los valores de sus recursos acumulados, variables nivel, mediante los valores de las decisiones adoptadas en las políticas aplicadas, variables flujo. Este proceder tiene consecuencias devastadoras. El frecuente mal uso del buen instrumental, que es el estadístico, para buscar explicaciones para los resultados, fracasa en su intento cuando el análisis se mezclan indiscriminadamente variables nivel y variables flujo. Se utilizan los datos de los flujos y no los criterios de decisión políticas para explicar el comportamiento de los recursos. Aunque con frecuencia se pueden encontrar relaciones estadísticamente significativas entre un flujo y un recurso, esto no dice nada útil sobre la causalidad a efectos del planteamiento de políticas. Los límites a la racionalidad y la complejidad dinámica de una organización abren la posibilidad a la implantación de políticas funcionales cuyos efectos no sean los esperados en el plan estratégico, estratégica planificada. Todos hacemos planes. Con límites a la racionalidad o sin ellos, la aplicación de políticas funcionales determina la estrategia resultante, generando unos resultados con unos patrones de comportamiento distintos a los previstos. Es lo que en la literatura se conoce como estrategia emergente, que desgraciadamente pocas veces coincide con la planificada. A veces mejora la planificada, pero es extraño que esto ocurra. Para finalizar, analizaremos el papel que la simulación desempeña en el análisis de políticas de la organización. El aprendizaje necesario a cumplir tres dimensiones. Primero, conceptual, saber sobre el problema, teoría, un marco teórico. En segundo lugar, instrumental, tener una técnica. Y en tercer lugar, la práctica, teniendo en cuenta que la única manera de averiguar lo que sucederá cuando un sistema complejo se altera es perturbar el sistema, no solo limitarlo a observarlo pasivamente. Evidentemente, esto en la vida real no lo podemos hacer, de ahí la necesidad de la simulación, nuestro laboratorio en ciencias sociales. El uso de modelos de simulación basados en dinámica de sistemas completa así las tres dimensiones del conocimiento reflejadas en la pantalla anterior. La simulación es una tercera forma de hacer ciencia. Como la deducción, se inicia con un conjunto de hipótesis explícitas, pero a diferencia de ella no prueba teoremas. En su lugar, una simulación genera datos que se pueden analizar posteriormente de forma inductiva. Sin embargo, a diferencia de la típica inducción, los datos simulados son generados a partir de un conjunto de reglas rigurosamente especificado en lugar de ser el resultado de una medición directa del mundo real. Mientras que la inducción se puede utilizar para encontrar patrones en los datos y la deducción se puede utilizar para encontrar consecuencias de nuestras suposiciones, los modelos de simulación se pueden utilizar como una poderosísima ayuda a nuestra intuición en la toma de decisiones. Conviene, sin embargo, diferenciar entre dos tipos de aprendizaje: el aprendizaje simple de bucle único y el complejo de doble bucle. El aprendizaje simple suele plantear los problemas actuales y a corto plazo, pero no resuelve los problemas básicos, es decir, el porqué de tales problemas. Contesta una pregunta: ¿lo que hacemos lo estamos haciendo bien? Es decir, un problema de eficiencia. Sin embargo, el proceso de aprendizaje complejo implica un cambio de enfoque. No solo modifica las acciones, sino también los modelos que soportan las decisiones. Todo el mundo tiene un modelo mental del problema que está afrontando y el problema es que esos modelos mentales suelen diferir. Estamos con el aprendizaje complejo haciendo una pregunta: ¿estamos haciendo lo que debemos? No si estamos haciendo bien lo que hacemos, sino si hacemos lo que debemos. Es un problema de eficacia. Es una pregunta muy interesante que cada uno de nosotros se la haga a sí mismo. No tiene por qué decir la respuesta a la que llega. Creo que es relevante subrayar aquí el papel determinante de los modelos mentales de los miembros de la organización y el papel que juegan en el aprendizaje. La viñeta siguiente refleja eso. Ante una misma realidad, los modelos mentales pueden ser totalmente distintos. Dada la inviabilidad de la aplicación directa de las decisiones en el mundo real, esa inviabilidad la resuelven los modelos de simulación. El proceso de elaboración del modelo de simulación, perdón, y hablando de análisis de sensibilidad, tengo un mando altísimamente sensible. Por eso es tan importante la sensibilidad. El proceso de elaboración de un modelo de simulación persigue transformar la percepción de un problema caracterizado por un determinado patrón de comportamiento, es decir, las cosas van mal, ¿vale? Y el van mal quiere decir que es una perspectiva dinámica, van peor de lo que iban antes. Entonces, en ese sentido, ese patrón de comportamiento hay que transformarlo en un conjunto de ecuaciones matemáticas, con lo cual le damos rigor, lo cual no quiere decir que acertemos, pero por lo menos estamos en el camino apropiado. Las fases de desarrollo de un modelo de simulación posibilitan que el propio proceso de modelización mediante la metodología de dinámica de sistemas contribuya al equilibrio entre la complejidad del problema, lo simplificamos, para que entiendan lo de la representación, imagínense tratar de multiplicar con números romanos. El problema es el mismo, pero la representación cambia y es totalmente distinta. Por lo tanto, cambiar la representación del problema es absolutamente fundamental. Es necesario destacar que el desarrollo del modelo es un trabajo interdisciplinar, en equipo. Estamos rompiendo los muros de los hilos, capaz de aportar y aunar los diferentes modelos mentales de cada uno de los participantes, contribuyendo así a diluir los muros de contención de cada uno de los hilos organizativos existentes. Dicho sea de paso, como corolario, los modelos dinámicos son, por tanto, un instrumento para valorar los efectos, por ejemplo, de la inteligencia artificial aplicados en las diferentes políticas. Todo el mundo le preocupa los efectos colaterales de los algoritmos. Si analizamos cada algoritmo aisladamente en su silo, las consecuencias pueden ser buenas. Si lo analizamos en el contexto global, podemos llegar a conclusiones que son totalmente distintas. La figura que les aparece en pantalla ahora pone de manifiesto cómo el desarrollo en equipo del modelo permite no solo atenuar los límites a la racionalidad de la organización, sino también fortalecer la visión interdisciplinar del problema. En esto radica una de las ventajas de esta metodología, ya que el experto en dinámica de sistemas logra aunar el conocimiento del problema que siempre radica en los profesionales de la organización, consiguiendo así una visión compartida del problema y una sana y fructífera discusión en la que el modelo actuará como el árbitro final. La utilidad del modelo no radica solo en su explotación, sino fundamentalmente en su propio proceso de elaboración. Machado diría que se hace camino al andar. Para finalizar, quiero subrayar cómo este planteamiento contribuye a atenuar considerablemente los tres problemas que exponíamos en el diagnóstico inicial. En primer lugar, vamos a vestir al emperador con un traje que contribuya a visibilizar las invisibles telas de los instrumentos convencionales de análisis estratégico con modelos de dinámica de sistemas. El emperador aparecerá con un nuevo traje, un riguroso marco conceptual para analizar las políticas de la organización, los sistemas complejos, la racionalidad de la toma de decisiones y el análisis dinámico de los recursos y capacidades con modelos de dinámica de sistemas. Al forzar el proceso de elaboración del modelo, al trabajo en equipo se consigue convertir el conjunto de silos organizativos en un verdadero equipo de trabajo. Finalmente, el problema de los indicadores imprescindibles en la gestión de crisis y sus efectos perversos, como la erosión de objetivos, se atenúan considerablemente al construir cuadros de mando basados en modelos de simulación. Como ejemplo final, resultará ilustrativo Comprobar cómo el desarrollo de un simple diagrama causal de las políticas de crecimiento de una empresa simplemente permite resolver no solo el nuevo traje del emperador, sino también el trabajo en equipo y mitigar el problema del mal uso de los indicadores y reducir la erosión de objetivos. Esto sería el proceso de elaboración de un diagrama causal. Cada departamento hace su lógica y después se van uniendo las distintas interdependencias entre las diferentes partes del problema. Ahora, con todo esto, fíjense, en el propio diagrama podemos destacar, en primer lugar, los recursos implicados, que es la clave. Sin recursos no se puede hacer nada. Recuerden, los Reyes Magos no existen. Y apelamos una vez más a los padres sustitutivos de estos Reyes Magos. Y evidentemente lo mismo con las políticas y lo mismo con los indicadores. Y aquí es donde podemos ver si ese indicador produce efectos perversos o no los produce. Finalmente, a modo de caricatura, insisto, caricatura, permítanme ilustrar una situación bastante común que puede servir de señal de alarma de que algo está mal, rompiendo la armonía deseada en la música de esta orquesta que la dirección pretende dirigir. En primer lugar, los miembros de la organización, ahí los tenemos, todo el mundo, alguien, nadie, cualquiera. En segundo lugar, un objetivo, tan sencillo como llevar a cabo una tarea. En tercer lugar, una cultura organizativa y unas reglas de comportamiento. Todo el mundo está seguro de que alguien la hará. Cualquiera podría haberla hecho, pero nadie la hizo. Cuando nadie la hizo, alguien se puso nervioso porque todo el mundo tenía el deber de hacerla. La tarea no se realizó y ahora vienen los resultados. Todo el mundo culpó a alguien cuando nadie hizo lo que cualquiera podría haber hecho. Si esto ocurre, podemos afirmar que ni estamos superando los desafíos y mucho menos seremos capaces de aprovechar las oportunidades que se nos plantea para los desafíos del siglo XXI. Moitas gracias e pola súa atención. Moitas gracias, profesor. Ten agora a palabra o reitor magnífico da Universidade da Coruña, don Ricardo Cao Abad. Conselleiro de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional da Xunta de Galicia, reitores das Universidades de Santiago de Compostela e de Vigo, presidentes dos Consellos Sociais da Universidade da Coruña e da Universidade de Vigo, secretaria do Consello Social da Universidade de Santiago de Compostela, autoridades, membros da comunidade universitaria, amigas e amigos todos. A Universidade da Coruña acolle hoxe, neste Paraninfo, o acto institucional co que se abre o curso académico 2024-2025 no Sistema Universitario de Galicia. Este será o 36º curso académico dende que en Galicia contamos con tres universidades públicas. A lección inaugural do profesor Rafael García Rodríguez sobre desafíos e oportunidades para a dirección no século XXI sitúanos no punto de partida deste novo curso. Quédome coa idea de que a simulación de Monte Carlo en escenarios dinámicos é unha ferramenta moi potente tamén na dirección das organizacións neste século XXI. Agradecemos a presenza de autoridades, representacións e membros das nosas comunidades universitarias galegas para compartir connosco este acto simbólico e solemne que ademais sirve de benvida para o novo estudantado e ofrécenos a oportunidade de expresar en voz alta algunhas reflexións, inquedanzas sobre o momento presente da universidade. A sociedade galega susténtanos cos seus recursos e debe saber que conta cun bo sistema universitario e que unha das súas grandes fortalezas é contar con tres universidades públicas, institucións diferentes. Cada unha coas súas características específicas, pero as tres moi conscientes da necesidade de traballar en clave de sistema e procurar a complementariedade. Ese é o mellor xeito de cumprir o compromiso coa cidadanía galega, como responsables do servizo público da educación superior. Gustaríame hoxe facer un breve percorrido por algúns dos elementos, concretamente cinco puntos, que considero fundamentais para a universidade pública, máis en concreto para o sistema universitario galego, para o SUG, xusto no inicio deste curso académico. O financiamento, a internacionalización, a necesaria renovación dos planteis de persoal, a relación da universidade coa sociedade e co tecido productivo e a implantación da Lei Orgánica do Sistema Universitario, a chamada LOSU. A prestación do servicio público da educación superior exixe un financiamento axeitado. É bo que en Galicia as universidades públicas dispoñamos dun plan de financiamento, mais é urxente acompasalo ás necesidades reais dos custes estructurais do sistema universitario, dando tamén cumprimento ao obxectivo de alcanzar o investimento do 1% do PIB en universidades, como fixa a propia Lei Orgánica do Sistema Universitario, a LOSU, que entrou en vigor hai pouco máis dun ano. Utilizando os mesmos argumentos dados pola Xunta de Galicia en relación co custe dos servizos públicos, daquela para facer valer o peso de Galicia no conxunto do Estado, e a necesidade de aplicar o financiamento preciso para a cobertura deste servizo público, reclamamos que o financiamento actual, especialmente estructural, se incremente ata chegar a cubrir o custe real da prestación deste servizo público especial. Esencial, perdón, non especial, esencial. Actualmente non estamos nestas cifras. Penso que en Galicia danse as condicións para chegar a un consenso entre a Xunta de Galicia, os gobernos das universidades galegas e as forzas políticas tamén, que permita incrementar o orzamento das universidades, especialmente a dos fondos estructurais, que son indispensables para manter en funcionamento a educación superior no noso país. Hai agora 10 anos, neste mesmo Paraninfo, o investigador Ignacio Cirac, Premio Princesa de Asturias en Investigación Científica e Técnica en 2016 e doutor honoris causa pola Universidade da Coruña, investido aquí mesmo hai 2 anos, relatounos como en Alemaña, o país no que el desenvolve o seu labor científico, como Alemaña, quero decir, acordou en plena crise e mediante un pacto de Estado incrementar nun 5% anual os recursos públicos para a I+D+I. En España, segundo o informe da Fundación Cotec, o investimento total en I+D foi do 1,44% do PIB no ano 2022. O obxectivo do 2,12% para xaneiro de 2027, fixado pola Estrategia Española de Ciencia, Tecnología e Innovación 2021-2027, semella moi lonxe. E aquí en Galicia, segundo un estudo do Instituto Galego de Estatística do ano 2022, a inversión total de I+D en Galicia, total, subliño iso, no ano 2019, supuxo un 0,97% do PIB galego. A realidade evidencia que a converxencia, se admitísemos que existe, está sendo moi lenta. Os países tractores europeos enfrontaron a crise da pasada década reforzando a investigación e a innovación. Aquí estamos tomando ese camiño con demasiada lentitude. Cirac expresaba hai 10 anos aquí mesmo cunha metáfora. Cando se deixa de regar unha árbore, a árbore morre e hai que comezar de novo. No caso concreto da Universidade da Coruña, a escaseza do financiamento estrutural, xunto coas boas cifras na captación de fondos competitivos en convocatorias públicas e outras tamén, poden facernos morrer de éxito, se nos permite a expresión coloquial. Vou poñer un simple exemplo. Antonte reunímonos en Bruxelas as reitoras e reitores de nove universidades europeas para o lanzamento da Alianza Emerge, Empowering the Margins of Europe through Regional and Global Engagement. Importante proxecto financiado ex novo con 14,4 millóns de euros para os vindeiros 4 anos, a máxima cantidade asignada, por certo, na convocatoria pola Comisión Europea. Unha iniciativa que permitirá á UDC, única universidade española desta alianza, formar parte dun ambicioso campus internacional e de contribuir de xeito activo en futuras políticas de educación superior. A inclusión, a resiliencia, o multilingüismo, a diversidade cultural, a solidariedade e a sustentabilidade son os principios desta alianza que pivotará o seu traballo sobre nove eixos temáticos, dos que a UDC liderará o de investigación e transferencia e coliderará o de mobilidade, no que é un reflexo dos equipos docentes e investigadores que temos nos nosos centros. Pero para todo isto é imprescindible dispor do persoal que organice, administre, xestione, investigue, dea ou reciba aulas, ter edificios que acollan esas actividades e que estes estean en condicións. Dispor de espazos de traballo axeitados, con calefacción en inverno, facer un uso razoable e sustentable da enerxía para a organización e execución de todas estas actividades. Todo isto debe ser sustentado con fondos estruturais e non extraordinarios. Contar con recursos humanos e materiais permite a unha universidade ter o músculo para concorrer a outras oportunidades de financiamento conxunto e consolidar, por exemplo, este campus internacional máis aló dos 4 anos de vixencia da axuda da Unión Europea. Algo semellante ocorre con iniciativas como o Centro Mixto de Investigación, conxunto entre a UDC e a empresa Navantia, financiado pola propia empresa, pola UDC e pola Axencia Galega de Innovación, ou as diferentes cátedras institucionais e de empresas, como a máis recente de algoritmos verdes en intelixencia artificial. Todos eles son proxectos que requiren de equipos humanos e de recursos materiais que permitan sustentar a estrutura universitaria que xestione, organice e coordine estas actividades para que os resultados destes proxectos redunden nunha mellora consolidada do servizo público universitario. A Alianza Emerge é unha mostra da internacionalización que pretendemos levar a cabo as universidades galegas. Unha liña de traballo para a que sería bo establecer programas e convocatorias dirixidas a financiar campus de especialización internacional que lideren ou nos que participen as nosas universidades. Temos demostrado capacidade para elo e debemos seguir medrando nunha contorna europea e mesmo de ultramar. Mais existen outros ámbitos nos que a estrategia de internacionalización ten aínda moito máis percorrido por diante. Refírome á atracción ás universidades galegas do estudantado internacional, que se incorpore ás nosas universidades xa dende o principio do seu percorrido para os seus estudos de grado, permitindo así, ao mesmo tempo, enfrontarnos a unha das ameazas que ten a sociedade galega a estas alturas do século XXI: a moi asimétrica distribución da idade da poboación galega e o seu impacto, o impacto previsible que terá no desenvolvemento e progreso da nosa sociedade se non actuamos axiña. As universidades galegas temos os vimbios para asumir a tarefa de formar persoas tituladas procedentes de outros lugares tamén, mesmo de ultramar, como decía antes. Ao igual que se fixo coas bolsas BEME, orientadas ao estudantado de mestrado, compre iniciar un programa ambicioso semellante, máis enfocado ao futuro estudantado de grao e moi en concreto naquelas titulacións nas que a demanda de persoas cualificadas polo tecido productivo en Galicia é moi superior ao número actual de persoas tituladas nas nosas universidades. Outra das consecuencias da distribución de idade da poboación galega é o avellentamento do persoal das universidades. Compre que a súa necesaria renovación se realice de forma organizada e non de xeito abrupto. Debemos facelo cunha transferencia de coñecementos e de experiencia adquirida na incorporación do novo persoal. Para iso precisamos máis financiamento estrutural e tamén, entre outros, programas específicos de incorporación de talento novo na liña da incorporación de talento docente e investigador, as prazas de profesorado axudante doutor, que en Galicia se porá en marcha mediante o convenio que se asinará moi próximamente entre o Ministerio, a Consellería e as tres universidades galegas. A chamada terceira misión da universidade é a de entender a docencia e a investigación e a innovación tamén como actividades que teñen un fondo impacto fora do ámbito puramente universitario, no tecido productivo e na nosa sociedade en xeral. O deseño curricular dos títulos universitarios e a súa oferta é un primeiro exemplo desta misión. Creemos que a aposta polas novas titulacións implantadas dentro do SUG ao longo dos últimos 5 anos resultou moi acertada. A demanda das persoas egresadas das nosas universidades en titulacións como as de Xestión Industrial da Moda, no campus de Ferrol, ou Ciencia e Enxeñería de Datos, ou Nanociencia e Nanotecnoloxía, estas no campus da Coruña, son un bo exemplo do anterior. Como tamén o son as cifras de matrícula nas tres universidades galegas, con preto dun 94% das prazas ofertadas xa cubertas hai xa varios días, ao principio de setembro, aínda sen contar o chamamento que se fixo estes primeiros días de setembro, co cual andaremos xa por riba dun 95%. En boa parte grazas á atracción de estudantado de fora de Galicia, tamén. En opinión dos tres reitores, as modificacións no mapa de titulacións do SUG deben ser froito do consenso entre as universidades e a Consellería, facilitando a cooperación co obxectivo de potenciar as fortalezas do sistema, as especificidades de cada universidade e propiciando dar unha aínda mellor resposta ás necesidades da sociedade galega e do tecido productivo. Mais a terceira misión da universidade ten outras vertentes, como os contratos de transferencia de tecnoloxía, regulados agora polo artigo 60 da LOSU, as cátedras de empresa institucionais, das que a UDC conta cunha trintena, ou ambiciosos proxectos tecnolóxicos como a Cidade das TIC, que comenzan xa a ser realidade. Todos eles son exemplos da colaboración da universidade co tecido productivo, como tamén o é o campus industrial de Ferrol, primeiro campus de especialización do sistema universitario galego que acaba de reacreditarse para os próximos 4 anos, con accións en investigación, transferencia, internacionalización e docencia enfocadas a fortalecer aínda máis esta colaboración co tecido productivo tamén. Nesa relación das universidades coa sociedade, cobran especial interese aspectos fundamentais como a divulgación científica e a ciencia aberta. Un bo exemplo desta última é o Laboratorio de Innovación Cidadá, chamado LABIC, que se celebrará na nosa universidade entre os días 13 e 20 de setembro para presentar proxectos sobre saúde e benestar das persoas maiores. A Secretaría General Iberoamericana, a SEGIB, e a Universidade da Coruña organizan este laboratorio aberto á cidadanía dos 22 países iberoamericanos que conta co apoio da Agencia de Cooperación Internacional, da AECID, Agencia Española de Cooperación Internacional. De acordo co chamamento urxente da Organización Mundial da Saúde, este laboratorio iberoamericano está a procurar solucións innovadoras para promover a saúde, previr enfermidades e anticiparse ás problemáticas co obxectivo de mellorar a autonomía e o benestar das persoas maiores na súa vida diaria. Os Obxectivos do Desenvolvemento Sostible, os ODS, deben estar moi presentes tamén para as universidades no progreso da sociedade. De moita actualidade polas terribles guerras e conflictos en Oriente Medio, Ucraína, Burkina Faso, Somalia, Sudán e, desgraciadamente, tantas outras, gustaríame determe no obxectivo número 16, que busca promover sociedades pacíficas, xustas e inclusivas, brindar acceso á xustiza e construir institucións eficaces e responsables. Tal e como acordou o Consello de Goberno desta Universidade da Coruña o pasado mes de xuño, a UDC recoñece públicamente que a violencia extrema que exerce Israel contra o pobo palestino é un xenocidio. Exixe o cesamento da violencia de modo inmediato e permanente e que se facilite a axuda humanitaria. Reclama o respecto aos dereitos humanos e a autodeterminación do pobo palestino e rexeita a destrucción das institucións de coñecemento, ás universidades de Palestina. Tres dos ODS que me gustaría lembrar tamén hoxe son o número 3, saúde e benestar, o número 5, lograr a igualdade entre os xéneros e o empoderamento das mulleres e as nenas, e o número 10, reducir as desigualdades. É fundamental crear universidades que velen polo benestar psicosocial da comunidade universitaria. Pero, sobre todo, que estean libres de discriminación e violencias. Para isto, compre seguir traballando para sensibilizar a toda a comunidade universitaria e seguir acompañando as vítimas de violencia, así como poñendo recursos para enfrontar os diferentes tipos de violencia que se dan na nosa sociedade, tamén as institucionais. E xa para rematar, volvo a unha das ideas iniciais do meu discurso, volvendo a referirme a Aloso. O novo marco propiciado por esa lei fai previsible que en Galicia se opte por desenvolver unha nova lei de universidades ou modificar a existente. Unha nova legislación que desde as universidades abogamos porque se faga con maior consenso tamén entre as forzas parlamentarias. Será necesario regular, por fin, as titulacións interuniversitarias, que, por outra banda, xa estaban ben presentes no sistema universitario galego, especialmente nos títulos de mestrado e de doutoramento. E o modelo de financiamento universitario, en especial o estrutural, que haberá de incluir os programas propios de contratos predoutorais a desenvolver polas universidades, por sinalar algún dos aspectos que xa marcaba a propia LOSU. Non debemos esquecer a relación do sistema universitario galego cos outros sistemas universitarios do resto do Estado español, con moitos dos que mantemos tamén títulos interuniversitarios, algúns de grande éxito. Debemos manter e fomentar esas relacións académicas proporcionándolles tempo para adaptarse ás dinámicas e demandas sociais, así como ás oportunidades de financiamento e cooperación en redes internacionais que van xurdindo. Agardo que esta reflexión sobre o sistema universitario galego e sobre os retos aos que nos enfrontamos podan ser de utilidade neste comenzo dun novo curso académico. Antes de rematar, quero agradecer especialmente o acompañamento musical que teremos neste acto por parte dunha representación musical do Conservatorio Superior de Música da Coruña, co quinteto Fungar, que logo escoitaremos. E, por último, transmitir o noso compromiso, o de toda a comunidade universitaria galega, de que nos esforzaremos responsablemente en prol do éxito do curso 2024-2025. Parafraseando ao profesor García Rodríguez, alguén ten que facelo e imos a facelo entre todos e entre todas. Moitas grazas pola súa atención. Bueno, moi bons días a todos e a todas. Hai tantas autoridades presentes que permítanme que todas se representen, pois non sou do personal, pois ao reitor da Coruña, o querido Ricardo, e saudar en xenérico pois as autoridades académicas universitarias presentes, as autoridades militares, autoridades políticas, xudiciades, eclesiásticas, empresariales, e sobre todo saludar moi especialmente pois algúns alumnos e alumnas que asisten a este acto e que agardo pois co entendan e co vexan moi interesante para a súa formación. Para min é un placer poder acompañar a comunidade universitaria galega no inicio dun novo e sen dúbida ilusionante curso. É importante comenzar cada ano académico renovando vontades e fixando obxectivos ambiciosos, dado un novo paso adiante para seguir construindo a Galicia que queremos para nós e para os demais. En definitiva, un momento chave para definir aquilo que queremos facer para ser mellores e para medrar como país. A educación, e máis aínda a educación superior, é un elemento básico na transformación social e no impulso do progreso e da mellora colectiva. É nas universidades onde se forman os que serán os profesores, médicos, enxeñeiros, entre outras profesións do día de mañá, onde se abren pasos proxectos investigadores que en meses ou anos ofrecerán solucións aos problemas de hoxe e nos permitirán innovar e seguir camiñando cara ao futuro. É onde se debe potenciar o talento, as capacidades e as iniciativas que contribuirán a facer máis competitivos os nosos sectores productivos e, por extensión, a Galicia. Unha universidade en forma, útil, é unha universidade que beneficia a sociedade e que contribúe ao seu crecemento. O sistema universitario galego ven dando con cada inicio académico novos pasos para afianzar a súa posición, a súa oferta, a súa adaptación ás necesidades reais da sociedade, ben sexa todo isto a través da renovación permanente das titulacións, coa mellora da dotación material dos seus centros ou co reforzo das súas liñas de investigación. Queremos que as universidades do SUG sexan sinónimo de calidade, de compromiso, de excelencia e de determinación. Neste curso que empeza hoxe, puxemos en marcha o que é unha medida histórica polo modelo educativo non só de Galicia, senón tamén do conxunto de España. Refírome á bonificación da matrícula universitaria, unha matrícula que é un fito sen precedentes no apoio do acceso á educación superior. Esta medida rebaixa ao máximo as limitacións económicas que poidesen existir para avanzar nos estudos universitarios e democratiza, aínda máis, o ensino superior na nosa comunidade, fortalecendo a igualdade de oportunidades como nunca antes se ten feito. Ata o punto de que a gratuidade para iniciar os estudos en calquera das tres universidades ou dos centros de ensinanza artística superiores supón un desembolso por estudante de soamente 60 céntimos ao mes, 60 céntimos ao mes. A única condición, é ter aprobada no primeiro curso a ABAU en Galicia ou no resto dos cursos ter aprobado un mínimo número de créditos para procurar manter tamén con esta medida a cultura do esforzo. Xunto á aposta por igualdade de oportunidades, o esforzo que fai o noso sistema, outra das sinais de identidade da universidade é a estructura do sistema de financiamento. Galicia é das poucas comunidades autónomas de España que ten un financiamento plurianual que permite dar certezas e planificar a xestión a cada unha das universidades. O actual plan, igual co anterior, foi consensuado entre os membros do SUG e a Xunta de Galicia co obxectivo de mobilizar nos anos da súa vixencia en torno a 3.200 millóns de euros. Ano a ano, tense deseñado e estáse executando unha senda financeira que incrementa progresivamente os recursos públicos das institucións universitarias e ten permitido aprobar en tempo e forma orzamentos. Circunstancia que en Galicia é absolutamente normal, pero que noutras comunidades autónomas é absolutamente excepcional. Neste ano 2024 destinamos máis de 500 millóns para o financiamento das institucións do SUG. Esta cifra é froito do compromiso da Xunta co sistema universitario público galego, un compromiso que se fundamenta na dotación de recursos para afianzar o seu traballo docente e investigador. E queremos, nesta legislatura, ser a primeira comunidade autónoma en chegar ao 1% do PIB en recursos públicos transferidos ou captados polas nosas universidades, tal como recolle a DOSU que anteriormente citaba o reitor da Coruña. Somos das comunidades autónomas que máis e mellor financian as súas universidades, porque cremos na necesidade de que conten cos recursos necesarios. Non só para o seu lóxico funcionamento, senón para que o esforzo de alumnos e docentes se traduza nun impacto real na sociedade. Levamos prácticamente 30 anos asinando conxuntamente plans plurianuales, sendo o único sistema universitario de España, agás o vasco, que ofrece estas garantías. As nosas universidades poseen así unha estabilidade orzamentaria que lles permite facer unha previsión de ingresos e gastos e unha visión de conxunta planificada. E conxúgase esta situación coa indiscutible autonomía universitaria, básica Para dar un mellor servicio á sociedade e xestionar internamente os recursos que os galegos poñen ao seu dispor. Se ben as nosas universidades deben celebrar, e todos celebramos, os seus fitos, tamén é necesario unha dose de autocrítica, dunha autocrítica conxunta que nos fixe novos desafíos. Todos os servidores públicos debémonos á sociedade, e é a sociedade a quen debemos aspirar a servir da mellor maneira posible. Coas condicións materiais estabilizadas, debemos dar un paso adiante, identificar os desafíos inmediatos e involucrarse nos grandes debates e avances que fixarán o noso futuro. En definitiva, converter o noso potencial indiscutible nunha realidade útil para o conxunto do país. É necesario que a universidade, tamén se dixo aquí, esté conectada ás transformacións e ás exixencias que marca a propia estrutura productiva, que marca a sociedade, e que o coñecemento adquirido e traballado nos centros se transfira para mellorar a nosa calidade de vida e lograr unha maior cohesión social. En pleno ano 24, todos coincidimos en reivindicar o valor dunha universidade conectada co seu entorno e co resto de axentes socioeconómicos. Debemos reafirmar, e o facemos, o noso compromiso como un factor elemental de mellora, como unha garantía de futuro e como un elemento de cohesión e de impulso territorial. Para acadar os nosos obxectivos e facer frente aos desafíos presentes e futuros, sen dúbida un dos aspectos chave é contar cun sistema de investigación, transferencia e desenvolvemento forte. O sistema de I+D+I galego experimenta xa unha madurez que o sitúa nalgúns aspectos en nivel de liderazgo, mesmo a nivel internacional. Galicia debemos fomentar o seu tecido investigador e científico para ganar en competitividade, subriñar a excelencia universitaria e captar talento. Non quero ser inxenuo, non podemos competir con institucións como Oxford, Stanford, Harvard ou outras. Este non debe ser o noso objetivo, porque os nosos sistemas non son homologables. Ao contrario, Galicia debe ofrecer unha fórmula propia que, partindo da investigación básica, dé prioridade á utilidade, á innovación e ao coñecemento, transferindo os beneficios aos nosos sectores productivos e á nosa sociedade. Hoxe non queremos conformarnos, non debemos conformarnos e queremos avanzar na consolidación e dar un maior apoio ao ecosistema investigador galego, comenzando por as súas universidades. Xa o estamos facendo a través dunha estructura de investigación e transferencia especialmente relevante, un sistema que prioriza a investigación avanzada, moitas veces de fronteira en todos os eidos. Non en van, as partidas vinculadas directamente a I+D+I representan o 25% do financiamento universitario, sendo este dato o mellor e o maior de toda España. Queremos apostar por reforzar as sinerxias entre os centros tecnolóxicos e os de carácter universitario para construir redes para beneficio directo do tecido productivo e do conxunto dos galegos. Debemos acelerar o impacto que a investigación básica e a transferencia de coñecemento ten sobre o desenvolvemento social. Os axentes que reforzan e son os auténticos actores deste traballo no eido universitario son coñecidos. Os centros de investigación, destacando entre eles a rede CIGOS, con 10 centros de universidades galegas que teñen preto de 1.650 investigadores que vertebran e visibilizan a excelencia universitaria. Ou os grupos de investigación, que levan mobilizando case 250 millóns de euros nos últimos 14 anos e que dotan de estabilidade a actividade investigadora en Galicia, ou os case 200 contratos predoctorais e postdoctorais para este ano, os que adicamos preto de 30 millóns e medio de euros para que desenvolvan o seu labor científico, ou, por suposto, os programas de captación ou retención de talento máis excelentes, como pode ser Oportunius e outros, que deben ser pilares para a nosa ciencia presente e de futuro. En definitiva, a través do esforzo colectivo de universidades, investigadores, centros, grupos, queremos facilitar o traballo dos profesionais de máis alta cualificación e garantir a transferencia de coñecemento. O recoñecemento dos éxitos das políticas universitarias percibirase con máis forza aínda cando avancemos nas melloras das competencias e capacidades dos alumnos e na transformación social que xurda das propias universidades. Este curso é un curso bisagra. entre o primeiro e o segundo cuarto de século en materia educativa. En este ano académico debemos comenzar a construir canto antes a universidade coa que avanzar cara aos próximos 25 anos. Neste senso, son moitos os desafíos aos que hoxe debe facer frente unha universidade comprometida, de calidade e con visión de futuro, desafíos compartidos aos que, por suposto, debemos facer frente. É o momento de ser valentes e asumir riscos. E por iso é o momento de avanzar na racionalización da oferta académica, como tamén ben dixo o reitor da Coruña, tendo en conta as necesidades de enfrontar o reto demográfico e a adaptación ao mercado laboral e, por suposto, facelo dun xeito consensuado e planificado. É o momento tamén de camiñar cara unha maior apertura internacional das universidades, tanto do seu alumnado como do seu profesorado. É o momento de imbricar cada vez máis a estas institucións ao tecido social e productivo e incrementar así o seu potencial de transferencia ao territorio. En definitiva, é o momento de que a nosa universidade, todos xuntos, afondemos no que xa é un elemento transformador da Galicia do presente e da Galicia do futuro. E remato xa pois a miña intervención cun par de reflexións. A Universidade Galega está nun bo momento no que se refire a diversidade, implicación, visión de vanguarda e programación académica. Pero, por suposto, non podemos relaxarnos. Debemos seguir traballando para que o talento, a innovación e as ideas que se artellan nas nosas aulas e laboratorios impacten de xeito forte e decidido na sociedade. Sen máis, moitas gracias a todos ustedes, moito ánimo ao conxunto da comunidade universitaria neste novo comenzo de curso e moitas gracias pola súa atención. Moi ben, xa para rematar, asistimos agora á actuación musical do Quinteto Fungal do Conservatorio Superior da cidade, que van interpretar pois o himno galego e posteriormente, e aquí permítame que fale no nome do rector, pois a Universidade da Coruña nos vai invitar a un pequeno petisco na cafetería da reitoría. Moitas gracias. Thank you. Pois queda inaugurado o novo curso universitario 24-25.